Vamos ver un resumo das novas que nos chamaron a atención esta semana no portal de Mancomún e un rápido repaso ao boletín e ao próximo podcast. Empezamos a semana falando das moitas melloras que trae Mesa no tocante ao soporte de controladores. Comentamos a adquisición de Audacity por parte de Muse Group e a polémica que se levantou coas primeiras declaracións sobre a incorporación de telemetría. De feito, tiveron que facer declaracións posteriores aclarando que a telemetría sería estritamente opcional e estará deshabilitada de forma predeterminada. Mencionamos a solución dunha vulnerabilidade que corrixe OpenSSH 8.6, así como outros cambios que aporta. Trouxemos as novidades que afectan as aplicacións de KDE Gear 21.04, antes coñecido como KDE Applications. Aplicacións moi coñecidas e usadas como son o xestor de arquivos Dolphin, o cliente de terminal Console, o xestor de correo electrónico Gmail, o editor de vídeo Kdenlive, o reproductor de música Elisa, o xestor de imaxes GenView e o editor de texto Kate. Godot, o motor de xogos de software libre, chega cunha versión de editor que funciona nos navegadores web, entre outras interesantes novidades. Proxmox, agora na súa versión 6.4, conta co kernel 5.4 e un modo en vivo de restauración. Veo a luz a versión 1.0 do firmware libre Infinitime, pensado para reloxos intelixentes como o caso do PineTime. E rematamos a semana comentando algún exemplo sobre como a comunidade de xeodatos abertos OpenStreetMap comparte información con organismos públicos e formas de incentivar o voluntariado. Adiante do próximo podcast. A próxima semana publicaremos un novo programa de Mancomún Podcast sobre BioStatFloss, unha recopilación de software libre pensada para epidemioloxía, onde falaremos co creador dela, Miguel Muiños. E saiu o noso boletín para a empresa, o proxecto destacado en Nagios, unha solución para a monitorización de servizos e infraestructuras de rede. Ata a próxima semana!